todas y a todos. Estamos hablando otra vez de ese grave escándalo que é a enerxía eléctrica, o seu prezo, a súa distribución, a renovables, é dicir, unha política enerxética totalmente de costas á sociedade e que pretende únicamente beneficiar ás grandes productoras e distribuidoras. De feito, no 15 de maio se publica no BOE unha resolución da Dirección Xeral de Política Enerxética e Minas sobre o prezo do megavatio, xa que estaba calculado moi por encima do seu prezo real, o que levou a que un consumidor medio lle teña que devolver ao redor dos 33,16 euros. Aparte, os prezos regulados se determinan mediante a suma do componente energético dos custos regulados como a distribución, o transporte ou as primas ao réxime especial que son fixados polo goberno. A parte fixa da factura da luz duplicouse nun ano, pasando do 21,8 euros kilovatio hora en febreiro de 2013 a 42 euros en febreiro de 2014. De forma que a parte fixa se multiplica e ou se representa máis do 60%, un 41,2% son peaxes, un 21,4 impostos, un 37,4 enerxía potencia contratada con coste fixo e o consumo. La parte variable, a parte do consumo que pesa menos, é a única parte donde realmente o consumidor pode actuar para forrar. É dicir, en plena crise, o que fai o goberno é, e ademais, con toda a hipocresía do mundo, decir que para beneficiar as familias, o que fai aumentar a parte fixa sobre a que o consumidor non pode actuar é disminuir o peso da parte onde o consumidor pode actuar. A parte fixa, a parte variable, se reduciu en torno un 37% nun momento de crise, con un 26% do paro. Como decía o voceiro do Partido Socialista, con un 25% de galegos e galegas que viven en situación de pobreza ou período de exclusión social. La conclusión é, polo tanto, que o único objetivo de esta regulación é que nun momento onde as familias baixaron o consumo para poder aforrar un pouquinho de enerxía e, polo tanto, as eléctricas corrían o risco de baixar os seus beneficios, se regula de tal maneira que se garanta para as eléctricas os seus beneficios e que se prexudique os intereses do consumidor e, polo tanto, os intereses do pobo galego. Pero que, ademais, son políticas tamén que van en contra de calquera lógica de futuro. Nun futuro onde se nos está advertindo do cambio climático, da contaminación, da necesidade de ter enerxías limpas, a Xunta de Galicia aposta polas enerxías tradicionais, castigando, como xa dixo o voceiro do PSOE, as enerxías renovables e apostando por máis do mesmo. Realmente o que se quere é cumplir o desexo das grandes eléctricas de facer unha tarifa plana. Unha tarifa plana donde o consumir máis ou menos non teña ninguna repercusión, sino que se garanta únicamente os beneficios e que pese máis o componente da potencia contratada que o da enerxía consumida. A factura da luz baixara nos últimos anos. Por lo tanto, hai que garantir que o sistema teña máis ingresos e na que sea a conta de que os usuarios teñan máis gastos. Pese a todo, o cinismo do goberno non ten parangón. Decir que esta reforma é en beneficio das familias é un insulto á inteligencia e é unha falta de respeto ás persoas, ao pobo que está pasando por unha crise tremenda, que está pagando unha crise que non provocou e que está empobrecéndose por culpa das políticas nefastas do goberno do Partido Popular ao longo dos anos, como xa quedou demostrado. La multiplicación por dous da parte fixa do recibo, vou rematando, vai ter un sobrecosto anual de 114 euros para unha casa de 5,7 kilovatios.
Galicia é, ademais, especialmente prexudicada, porque, como decíamos, ten a electricidade na porta da casa. Nos non tiñamos que pagar a electricidade ao mesmo precio, posto que a distribución está realmente preto. Nos pedimos na nosa emenda que se inste a Xunta a pedir ao Goberno que derogue o Real Decreto 216/2014 de 28 de marzo por considerarlo enormemente, remato, lesivo tanto para os usuarios como para as pequenas compañías eléctricas as que lle crea unha grande inseguridade xurídica. Nada máis. Tienes grabando ahí.